Pois sí, hoxe imos mergullarnos nunha cuestión filosófica bastante fonda. Pero farémolo da man duns debuxos animados, que a primeira vista non teñen nada de filosóficos, South Park. E xa vos adianto que o que imos descubrir ten máis miga do que parece. E aquí está o cerne de todo. É unha pregunta que, se o pensamos, está aí, no noso día a día. Como pode ser que tratemos a un can como se fose da familia e ao mesmo tempo non teñamos ningún problema en cear un bisté? Esa contradicción, ese é exactamente o punto de partida desta análise. E velaquí o temos, negro sobre branco. A incoherencia é bastante evidente. Parece que trazamos unhas liñas un pouco ao chou, non? Protexemos os golfiños, pero comemos atún. Queremos con loucura os nosos cachorriños, pero o porco é un prato habitual. E sentimos moita máis compaixón por un teneiro que por unha vaca adulta. Por qué? Pois vexamos como o South Park se mofa de todo isto. Moi ben, nesta primeira parte imos usar South Park como o noso caso de estudo. É que a serie, co seu humor tan ácido e directo, funciona como un espello que nos devolve unha imaxe bastante honesta e ás veces brutal dos nosos propios prexuizos e contradiccións. A historia empeza con excursión escolar a un rancho, o típico. Pero alí, Stan, Kyle e os demais descobren a realidade que hai detrás da carne de tenreira, que ven de vitelos moi pequenos, encerrados en condicións bastante terribles. E claro, a súa inocencia infantil estopa polo aire. E aquí está a clave de todo. O rancheiro, case sen querer, solta unha verdade como un templo. A palabra tenreira é un eufemismo, unha forma de suavizar a realidade, de poñer distancia entre o que comemos e a súa orixe. A linguaxe, está claro, é unha ferramenta potentísima. E a crítica filosófica aquí é moi aguda. Non é só un chiste. South Park estános a decir que a forma en que nomeamos as cousas cambia por completo o noso xuizo moral. Tenrera soa a comida, a prato. Vaquiña bebe torturada? Pois iso, evidentemente, non soa a comida. E como é típico en South Park, elevan a lóxica ata o extremo máis absurdo. Montan unha campaña, consiguen que a FDA cambie o nome e a industria da terneira afúndese. É unha forma cómica de demostrar o poder que ten unha simple etiqueta para cambiar o comportamento de miles de persoas. Pero ollo, South Park non sería South Park se non se rise tamén de si mesmo. Cando Stan intenta ser coherente e deixa a carne, a ser invéntase unha enfermedade absurda que o fai parecer débil e enfermo. É unha sátira brutal da presión social e do difícil que é na práctica cambiar os nosos hábitos. Agora imos a outro episodio que reforza esta mesma idea. En Whale Horses, que se podería traducir como putas de baleas, sí, así se chama, a serie métese coa caza de baleas e golfiños e volve a expoñer o arbitraria que pode ser a nosa indignación. A premisa é un disparate absoluto. Os cazadores xustifican a matanza con unha foto manipulada da Segunda Guerra Mundial na que se ve, supostamente, unha balea e un golfiño pilotando o avión que lanzou a bomba atómica. É unha parodia xenial de como se construen inimigos con probas ridículas para xustificar a violencia. E aquí ven o remate, que é sinceramente brillante. Stan só ten que cambiar os animais da foto. De repente, os cazadores ven que os verdadeiros culpables foron unha vaca e unha galiña. E que fan? Pois deixan en paz as baleas e comezan a masacrar vacas e galiñas. A mensaxe é clara. A nosa indignación moral pode se redirigir con unha facilidade pasmosa. Moi ben, xa vimos como o South Park expón o problema co seu humor corrosivo. Agora, tócanos poñernos un pouco máis serios e analizar os argumentos que adoitamos usar para xustificar estas incoherencias. Aquí é onde a cousa se pon interesante, de verdade. Deña, o primeiro argumento que sempre sae, a intelixencia. A idea parece lóxica, non? Protexemos os animais que son máis listos e comemos os que non o son tanto. Parece un bo criterio, pero sostense de verdade? Pois resulta que non. Este argumento cae polo seu propio peso. Os porcos, por exemplo, son animais incriblemente inteligentes ao nivel dos cans, e ben que os comemos. E que decir dos monos, que sofren en laboratorios? Está claro que a inteligencia non é o criterio que usamos de forma consistente. Entón, se non é a inteligencia, quizáis é algo máis básico, máis visceral. Protexemos os animais que nos parecen máis monos, máis adorables. É un sentimento que todos temos. Pero pode ser esa a base da nosa moralidade? Aquí o asunto é delicado. Que un animal sexa mono pode facer que nos guste máis, claro, pero iso non lle dá un valor moral superior.
De feito, se aplicásemos esa lógica aos seres humanos, estaríamos a justificar a discriminación polo aspecto físico, algo que todos consideramos inaceptable. Así que non parece un bon criterio. E que pasa coa idade? Este é o argumento central do episodio da teneira. Indígnanos moito máis o sufrimento dun animal bebé que o dun adulto. Parece que a idade importa. Pero, de novo, é un criterio moral sólido. A analoxía cos humanos aquí é moi reveladora. Todos consideramos que facerlle dano a un neno é especialmente terrible. Pero iso non significa que estea ben facerlle dano a un adulto, pois o mesmo pasa cos animais. Que un animal sea adulto non o exclúe da nosa consideración moral. Bueno, pois, despois de desmontar un por un os argumentos máis comuns, chegamos á parte final. Aquí é onde a filosofía nos dá unha palabra, un concepto. Para entender todo este paradoxo, imos poñerlle nome a estas incoherencias. Pero antes, unha aclaración rápida. A ética non consiste en describir o que facemos, senón en preguntarse que deberíamos facer. A pregunta non é por que comemos porcos e non cans, senón é correcto facelo. E aquí está. A palabra clave, especismo, basicamente é a idea de favorecer os intereses da nosa propia especie por riba dos das outras, sen unha boa razón moral para facelo. Para filósofos como Peter Singer, a especie, igual que a raza ou o sexo, non é unha característica relevante para decidir quen merece consideración moral e quen non. O argumento de Singer, que ven do utilitarismo, é bastante directo. Primeiro, se un ser pode sentir dor, pode sufrir. Segundo, se pode sufrir, ese sufrimento importa moralmente. E terceiro, se podemos evitar causar un sufrimento que non é necesario, deberíamos facelo. E como a maioría de nós non necesita comer carne para sobrevivir, a pregunta final é se o prazer do noso padal xustifica todo ese sufrimento. Así que, ao final, a conclusión é esta. South Park, coa súa sátira brutal, non nos dá respostas fáciles. O que fai, e faino magistralmente, é poñernos un espello diante para que vexamos as nosas propias contradiccións. Desafíanos a pensar, a cuestionar esas liñas que debuxamos e a preguntarnos se temos boas razóns para mantelas. E con esta pregunta rematamos. A idea non é decir o que está ben ou mal, senón ofrecer ferramentas para que cada quen examine as súas propias crenzas. A filosofía que se agoxa nestes debuxos animados é unha invitación a ser un pouco máis conscientes das nosas decisións e das súas consecuencias. Aí queda iso.